Ai, trosquiño, trosquiño. Que dura é a vida da ruta, chico. O único aliciente é que cada 20 kilómetros atopas un local de alterne no que satisfacer a curiosidade sobre os diferentes aspectos das culturas eslava e caribeña. O resto... sí o sí. E o malo é o carto, a plata. É que a mí o camión non me dá pa vicios, home. En parte creo que me estou convertendo nun sexy adicto. Mira aquel figurín dali. Voulle parar. Suba, amigo, suba. Hola, graciñas, boas, que tal? Ben, home, ben. Bueno. Non é nada. Ei, fáixeme unha cara coñecida, vostede. Home, non sabe quen son? Eu son Sigmund Freud. Home! Sí, señor, Freud, que honor coñecelo, de verdade. E logo que, é vostede seguidor das miñas teorías? Que va, home, que va, eu as súas teorías non as coñezo para nada. Agora, as ofertas de embutido do seu supermercado son bárbaras. Claro, pero é que me confunde, eu non son ese Freud. Bueno, igual, eu que sei, igual é Eroski ou Gadis, como a compra fai a muller. Non, reférome a que non son ese dos supermercados. Eu sonlle o Freud das teorías mentales. Bueno, claro que sí. Pois mire, venme nin pintado, nin pintado. E logo temos ter un problema de aquí? Que va, o meu problema é daqui. Bueno, tanto ten aquí como aquí. Ven casi a ser o mesmo, Sí, será iso do que fala a miña muller cando di que penso coa pirola. Que chispa ten vostede, teño que apuntar eso, que me fixo moita gracia. Sí, hai veces que hai chispa, sabe? Pero mire, o meu problema é o seguinte. Sí. O caso é que eu paso medio día no alterne e o outro medio pensando en ir a ele. Que lle parece? Home, normal. Sabe que pasa? Mire, a súa vida sexual está condicionada e toda a súa idea vai todo relacionado con eso. Que pasa? Que ven todo dunha atracción que sentía vostede dende pequeniño pola súa nai. Mire, non o boto do camión, polo respeto que lle teño ás súas ofertas e pola admiración que lle teño aos seus supermercados, Pero ese comentario está fora de sitio. Está fora de sitio. Ademais, eu cando era pequeno, miña nai non me gustaba. A que me gustaba era Nadiuska. Home, Nadiuska, mima, que gran muller, que jaca, a que sí, Unha deusa do Olimpo do destape. Sí, señor, sí, señor. E casou vostede con unha muller parecida a Nadiuska? Como va? Casei cunha lercha tipo miña nai. Claro, é que foi que empreñei unha noite de loucura e de paixón teu pau miña variada na discoteca Flashing Dancing. Coa música de Bonnie Ann a tope, 10 colibres en riba, calquera chavala se parece a Nadiuska. Pásame igual, cada vez que meto aí o chupito e cargoalo, todas me parecen Sharon Stone. Ai, si, aí tocou unha freba sensible. Sharon Stone, esa tamén é unha tipa bandera, Oi, como tuvo de estupenda naquela película de Instinto Básico. Bocata de cardinal. Ai, pilla, va, pero xa vexo que vostede llevan tolas e perigosas, Home, por algo me dedico eu aos trastornos mentais. Si, non, vostede o que se dedica é ás trastornadas mentais. Bueno, hai días. Si, home, si, vive e deja vivir. Claro que si. Ai, de verdade que ben me veo a súa compañía, Veume tan ben que en vez de ir ao Gladys, hoxe vou ir directo para a casa. Sí, señor, así me gusta, facerlle amor á súa muller. Ai, xa que te dai, home, que me acabo de dar náusea. Que va, home, vou ver Instinto Básico no vidrio. Ai, teño as ganas de ver a Sharon Stone outra vez cando vais en bragas no interrogatorio e di aquelo de... Aquí non se pode fumar. E que vai a facer vostede, a xente? Determe por fumar ou levarme a rastro no guindaste? Carallo, mal pasou o tempo por Sharon Stone. Tirás pola película porque Sharon Stone está como estaba. Eu ben sei o que digo, muller. Antes, cando vi esta cena, poñame como un toro. E agora... vou buscar unhas patacas. Vai, sí, vai buscar unhas